Bueno, pois aí o que vemos enfrente é o río Ladra na súa desembocadura no Miño, por debaixo dos muiños e da carballeira da Santa Isabel. Ali un pouquiño máis á esquerda temos o camiño que chega desde a outra parte do concello do Outeiro e das terras de Friol ao porto da Santa Isabel que é por onde cruzaban os viaxeiros que viñan da outra parte do río para pasar para esta parte. E facíano por este porto que pasaba pegado xusto ao caneiro que queda aquí por debaixo, que é o caneiro de Gaioso ou de La Verde, que hoxe está prácticamente todo desfeito. Na parroquia de Gaioso houbo unha feira que aglutinaba as parroquias de arredor que durou hasta os anos 40. Nesa época a actividade comercial foise concentrando noutros lugares e foi perdendo importancia hasta que esmorecendo, hasta que deixou de celebrarse. Curiosamente, nesta terra de canteiros atopamos este fermoso exemplar de cruceiro que foi feito por canteiros doutra zona que son os canteiros da parroquia Vilalbesa de Román. En Román houbo familias de canteiros que nun determinado momento, finales do século XIX e principios do século XX, inzaron toda a terra xa de exemplares de cruceiros tan bonitos como este que podemos ver na parroquia de Santiago de Gaioso.